de lei, ten en primeiro lugar a palabra en representación do Bloque Nacionalista Galego, don Francisco Jorquera Gaselas. Vamos a ver, hai que reservar unha serie de argumentos importantes pensando que non era acumulado para o segundo debate. O que quiero que se estes 2 minutos que xa suficiente, porque se non continúa máis corriendo. Iso que vaya rematando, Como moito extendería de 2 minutos. Gracias, señora presidenta. Señoras e señores deputados, 290.790. Non son votos, señores e señoras, son persoas, son os parados rexistrados que hai en Galiza. Hoxe, este Parlamento debería estar debatindo esta realidade dramática. Ou debería estar debatindo como extirpar a corrupción da vida política. Que respostas dar a unha sociedade indignada polas revelacións da Operación Pokémon. Ou debatir tamén como combatir o nepotismo. Hoxe, nesta tribuna, debería estar dando explicacións a señora Rocío Mosquera. Pero hoxe, no primeiro pleno de 2014, non empezamos debatindo estas cuestións. O Partido Popular decidiu que a cuestión central deste período de sesións sexa o número de escanos que ten este salón de plenos e non os problemas que realmente afectan os cidadáns. E ademais, señorías, vaino facer dando un pucheirazo. Un pucheirazo legal, certo, pero un pucheirazo ao fin e ao cabo. Porque o Partido Popular o que pretende é modificar o seu albedrío a lei electoral. Miren vostedes, hai unha norma non escrita nunha democracia que consiste en que non se deben de cambiar as reglas de xogo sin procurar o máximo consenso ou cando menos maiorías cualificadas. As reglas de xogo non se deben de cambiar nunca unilateralmente e só a beneficio de parte. Por iso, precisamente, o señor Feijóo, o pai da idea de recortar escanos, propuxo na oposición que fose necesaria unha maioría de 2/3 para introducir calquer modificación na lei electoral. Fixo, en concreto, cando en Galiza se debatía a posibilidade de termos un novo estatuto. Propuxo incorporar a ese estatuto unha blindaxe da lei electoral. Agora, en cambio, o señor Feijóo pretende que o seu partido poida cambiar a lei electoral a medida exclusiva dos seus intereses. Un partido que, inda que ten maioría nesta Cámara, non tivo maioría nas urnas, señores do Partido Popular. Obtivo o 45% dos votos emitidos e un apoio de menos do 25% do censo electoral. É dicir, recibiu só o voto de un de cada 4 galegos ou galegas. Pero aquí no Parlamento, en cambio, pretenden usar a súa maioría como un rolo para perpetrar este pucheirazo legal. Escomezo a miña intervención, a intervención do Bloque Nacionalista Galego, con esta reflexión, porque a proposición de lei do BNG que agora defendemos nace como contestación á pretensión do Partido Popular. Temos reiterado que só a tramitaríamos se o Partido Popular insistía en levar adiante a súa proposta. Hoxe, nesta Cámara, confróntanse 2 modelos. Un modelo consistente en recortar en democracia e en autogoberno, apelando a falsos argumentos de aforro, e un modelo, o modelo do BNG, que pretende profundizar na democracia para que o Parlamento si represente de verdade a todos os galegos e as galegas. Decía que a proposta do Partido Popular consiste en recortar democracia e autogoberno apelando a falsos argumentos de aforro. Falsos argumentos de aforro porque estamos a falar só
d'1 millón de euros o ano, de 4 millóns de euros nunha legislatura. Falsos argumentos de aforro, porque todos os grupos da oposición temos manifestado que estamos a favor de que se recorte o gasto do Parlamento nesta cantidade sen recortar o número de escanos. Falsos argumentos de aforro, porque só en propaganda o goberno Feijóo na pasada legislatura gastou máis de 25 millóns de euros. Quizá, posiblemente, ese sexa o xeito de entender a democracia do Partido Popular. Máis propaganda e menos control e debate democrático. Máis propaganda e menos Parlamento. Menos autogoberno, porque a proposta do Partido Popular é parte da súa ofensiva para recentralizar o Estado e deixar en auténtico papel mollado a autonomía política de Galiza. O señor Feijóo non fai outra cousa que seguir o camiño marcado pola señora Cospedal, a mesma que deixou sen retribucións os parlamentarios de Castela Mancha mentres ela cobraba 3 salarios e non conto os sobres de Bárcenas. O Partido Popular esquécese do aforro cando pretende reforzar institucións caciquís como as diputacións provinciais. Miren, só en Galiza hai 106 deputados e deputadas provinciais e o orzamento anual das 4 deputacións provinciais galegas ascende a 466 millóns de euros. Ou cando mantén ministerios total e absolutamente innecesarios en áreas onde as competencias as ostentan, as detentan as comunidades autónomas. Ou cando defende a pervivencia de institucións totalmente inservíveis como o Senado ou a delegación do Goberno Central. Miren, a administración periférica do Estado en Galiza absorbe anualmente máis de 40 millóns de euros. Por non falar, se falamos de aforros, señorías, da pervivencia da monarquía e, por tanto, da Casa Real. Miren, señores do Partido Popular, o tamaño dun Parlamento debe estar en relación coas competencias que ese Parlamento detenta. Debe permitir desenvolver con normalidade a función legislativa, o control do Executivo e a relación directa entre os representantes e os seus representados. E cal é o problema, señores e señoras do Partido Popular? Que vostedes queren un Parlamento anano porque queren un autogoberno anano. Ese é o problema, señores do Partido Popular. Miren, Galiza ten hoxe menos parlamentarios en relación á súa poboación que a maioría das comunidades autónomas, pese a que detenta máis competencias que a maioría das comunidades autónomas. Pero cal é o problema? Insisto, non se acredita no autogoberno, a conclusión lóxica de vostedes é que sobra o Parlamento. Se o goberno galego non exerce as súas competencias, se permite a invasión sistemática das competencias que ten Galiza por parte do goberno central, ao goberno galego sóbralle o Parlamento. Se o goberno galego ficou reducido a unha simples delegación do goberno central en Galiza, sóbralle o Parlamento. Ese é o problema, señorías. A proposta do Partido Popular significa, ademais, recortar en democracia, porque o resultado será un Parlamento menos representativo e menos plural. A actual lei electoral xa provoca distorsións como que un partido co 45% dos votos teña en cambio o 55% dos escanos neste Parlamento. E canto menor sexa o número de deputados e deputadas que se escollen por unha circunscripción, maior será a sobrerepresentación coa que prima os grandes partidos a leidon. Que a súa proposta, señores do Partido Popular, candidaturas que en Ourense e Lugo obteñan menos do 6% ou incluso menos do 7%, ficarán fora do Parlamento. Que a súa proposta, na práctica, están elevando vostedes o limiar mínimo para que unha candidatura poida ter representación. Que a súa proposta pretenden facer posible que unha forza política co 40% dos votos teña máis do 50% dos escanos nesta Cámara. En definitiva, señoras e señores do Partido Popular, vostedes,
con este pucheirazo legal, non pretenden outra cousa que intentar reter unha maioría absoluta que sabe que teñen perdida xa na sociedade. Ese é o problema. Miren, señores do Partido Popular, miren, deputados e deputadas, e frente a este modelo, o BNG presenta a súa proposta. Unha proposta, como todas, discutível e mellorável. Unha proposta que, de ser admitida a trámite, é suscetível de ser enriquecida coas achegas que fagan todos os grupos. Estamos de acordo en que se debe dar un paso máis na igualdade, establecendo a paridade de xénero nas listas, con listas cremalleira en alternancia de sexo. Estamos de acordo en que se debe prohibir o envío de papeletas por correo e exixir a utilización da cabina antes da emisión do voto. Esa sí que sería unha medida real de aforro e ademais sería unha medida de higiene democrática para desterrar dunha vez as carretaxes e as coaccións na xornada electoral. Na nosa proposta contémplase establecer a obrigatoriedade dos debates e regular a cobertura da campaña electoral por parte dos medios de comunicación públicos para asegurar a difusión das distintas propostas desde un riguroso respeito ao pluralismo político existente na sociedade. Medidas que, ademais de protexer o dereito á información libre e veraz de todos os cidadáns, contribuían ao aforro nas campañas electorais ao facer máis innecesarios os gastos de propaganda. Pero, ante todo, si se aborda unha reforma da lei electoral, esta debe de ter como objetivo profundizar na democracia, non recortar na democracia como pretende o Partido Popular, porque aforrar en democracia é un mal negocio para todo o país, señores e señoras do Partido Popular. Por iso, sustancialmente, a proposta do BNG defende algo tan simples, pero ao mesmo tempo tan importante como que o Parlamento sexa o fiel reflexo da vontade expresada pola sociedade nas urnas. Algo tan simple, algo tan importante como que o Parlamento sexa o fiel reflexo da vontade expresada nas urnas. E para conseguilo, propomos dotar de maior proporcionalidade a todo o sistema. Primeiro, establecendo un sistema proporcional puro na asignación de escanos entre as distintas candidaturas, para que vaya igual o voto dun votante do Partido Popular que o voto dun votante do Bloque, do Partido Socialista, de ALLE ou de calquera outra formación, porque co actual sistema ten que saber a sociedade que cada voto non vale o mesmo. Nas pasadas eleccións houbo candidaturas que acadaron un escano por cada 16.000 votos e outras que acadaron un escano por cada 22.000. En segundo lugar, eliminando a exixencia dunha porcentaxe mínima para que unha candidatura poida acceder ao reparto de escanos. Eliminar, polo tanto, o requisito dunha porcentaxe mínima do 5%. Miren, señorías, en 2012, perto do 7% dos votos emitidos foron a candidaturas que non obtiveron representación neste Parlamento. 100.000 galegos e galegas que exerceron o dereito de voto ficaron sen representación neste Parlamento. E por último, distribuindo os escanos entre as distintas circunscripcións de xeito directamente proporcional á poboación de dereito, eliminando os mínimos provinciais, para que vaya igual o voto dun votante ou dunha votante independentemente de onde viva, porque agora, señorías, tampouco vale o mesmo. Hai provincias que teñen un escano por cada 47.000 habitantes e outras un escano por cada 23.000. O Bloque Nacionalista Galego aspira a eliminar a división provincial. O Bloque Nacionalista Galego
aposta de xeito claro e inequívoco porque Galiza sexa unha circunscripción electoral única, pero saben vostedes perfectamente que para facer isto posible é necesario reformar o Estatuto de Autonomía. Por iso, con esta proposta, o que pretendemos é aproximarnos na práctica ao resultado de que Galiza sexa unha circunscripción electoral única, eliminando os desequilibrios actuais. Señorías, vivimos unha crise de legitimidade das institucións democráticas. E a resposta a esa crise de legitimidade non pode ser recortar a democracia, non pode ser incrementar a distorsión entre a vontade expresada polos cidadáns nas urnas e o seu reflexo neste Parlamento. A resposta ten que ser rexenerar a democracia, profundizar nela, devolverlle a democracia o seu significado original, o poder do pobo. Esa ten que ser a resposta. E para profundizar e rexenerar a democracia é necesaria unha democracia máis participativa, impulsando mecanismos de democracia directa como as iniciativas legislativas populares ou as consultas populares. Por iso, o BNG defenderá tamén neste Parlamento unha reforma da Lei de Iniciativas Legislativas Populares que dé impulso real a esta forma de participación. Por iso, o BNG defenderá tamén neste Parlamento unha proposición de lei de consultas populares para que as decisións que afectan os intereses básicos dos cidadáns sexan sometidas a consulta e a vontade expresada polos cidadáns sexa vinculante para os poderes públicos. Pero para rexenerar a democracia, calquer reforma da lei electoral debe de estar orientada a que este Parlamento reflita fielmente a vontade expresada polos cidadáns nas urnas, a pluralidade real existente na sociedade, para que este Parlamento se represente de verdade os galegos e as galegas. Por iso, por estas razóns, o Bloque Nacionalista Galego votará rotundamente en contra da proposición de lei do Partido Popular, porque para todo o país é moi mal negocio aforrar en democracia, recortando a democracia e pervertindo a democracia, e polas razóns expostas solicito tamén o apoio á proposición de lei do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas.